Bueno, bons días, galegos e galegas libres. Aquí non vides polo bocadillo. Moitas grazas. Mil grazas de corazón por estares aquí. Como que non? Aquí está o Bloque Nacionalista Galego. Claro que sí. E de aquí, sin dúbida, sairemos hoxe imparables, con máis decisión que nunca, coa decisión de apoyar o Bloque Nacionalista Galego o 21 de outubro, coa decisión de sacar de Montepío a Feijó, o peor presidente da historia de Galiza. Apoyar o BNG, cambiar o rumbo, acabar coa inxusta, inmoral e inútil política do Partido Popular. Hai que sacar de Montepío a este presidente que chegou mentindo e vai a sair daí mentindo tamén. Porque do eólico a Pemex, mentira tras mentira, eso que hai. Sacaremos a ese Feijó que viña a acabar co paro na Galiza e acabou deixando a Galiza chea de parados e paradas. Naturalmente, apoyar o BNG, poñer fin ao trienio negro, cambiar o rumbo e tamén rexenerar a democracia nesta Galiza irrespirável, putrefacta polo réxime de Feijó. Así que, amigas e amigos, o 21 de outubro, todos e todas a unha, Feijó rúa por antigalego, inútil e mentireiro. Tenas todas. E que o saiban, nin o nodo da TVG, nin a brunete mediática ao seu servizo, nin a dereita xudicial serán quen de impedilo. Isto non é austeridade, isto é roubo, saqueo do pobo. Estos non son gobernos, son Alibaba e os 40 ladróns, que non hai outra. Amigas e amigos, sin dúbida hai que perseguir o roubo e a corrupción. Menos dúbida teño aínda en que hai que castigar duramente o roubo e a corrupción. E así como vos digo que o BNG non tolera que ninguén meta a man na caixa para beneficio propio, tamén vos digo que non estou disposto a calar frente a unha xustiza que pode acabar ca honra das persoas antes de probar a súa culpa, na mentras aos mega delincuentes non se lles toca un pelo.
ya está bien. ¿Dónde está la justicia para perseguir los estafadores de las preferentes? ¿Dónde está? ¿Qué justicia es esta que multa a parados y paradas de CIGA por llevarse bolsas de un supermercado y no toca a Galloso, Méndez o Pego por llevarse millones de euros? Y por si a alguien le queda alguna duda, todo mi reconocimiento, apoyo y aplauso a nuestro compañero Fernando Varela. Fernando, que es inocente. Ahí está. Amigas y amigos, tiempos difíciles. Tempo de firmeza de ideas. Non é hora de caerse do cabalo como Saulo, porque igual levas un trompazo do que non te recuperas. Tempo de rebelión, tempo de actuar. Rebelión. E por eso, o BNG, onde de nos dependa, digan o que digan, Rajoy ou Feijó pagará a extra a funcionarios y funcionarias. Porque no estamos dispuestos a que sigan robando los salarios de la gente para seguir cebando como porcos los banqueiros. Que no. Tempo de soberanía para Galiza, tan vital para nós como para Escocia, Quebec, Euskadi ou Cataluña. O Bloque Nacionalista Galego afirma que non hai solución. Os problemas das clases populares galegas sin solución para Galiza, sin soberanía, sin autogoverno real, sin capacidade de decisión. É así, digan o que digan, a dereita ou a esquerda española, moderada ou radical. Diga o que diga o monarca. Que, por certo, eu non sei se nos perseguimos quimeras. O que sei e que nos non perseguimos elefantes. De eso estou seguro. Por certo, tampouco touros, e xa outra vez, touradas na Galiza non, hombre. Ben, e tempo de actuar. Como que nada se pode facer contra letal política da Troika? Como que nada se pode facer frente a ese auténtico, este sí, auténtico eixo do mal da emperatriz Merkel, de Rajoy e Feijó? Claro que se pode facer. Mobilización e voto.
Movilización, esa que nada le gusta a Rajoy. Movilización persistente e masiva. Ás veces unha onda non é capaz de derrubar un muro, pero non hai muro que resista o maremoto popular, nin en Portugal, nin na Galiza. E voto, o voto pensado, reflexivo, sabendo por qué e para qué. Hai que transformar o cabreo en voto. E como non podo pedir o voto, puntos suspensivos, guión, etc. Na Galiza, Bloque Nacionalista Galego. Porque si non votas, eles gañan. E se votas cabreado, sin saber por qué, nin para qué, haste de equivocar. Polo tanto, amigas e amigas, solidaridade popular frente á rapiña da minoría. Sin preguntarnos como Feijó si queremos máis a papá ou a mamá, porque nós estamos orgullosos de ser galegos e galegas. Con Galiza na cabeza, co corazón na esquerda, o 21 de outubro, por Galiza, polo pobo galego, a por eles. Viva Galiza, viva o Bloque Nacionalista Galego. Forza.